As iniciativas solidarias percorren a comarca do Salnés nunha xornada de Nadal marcada polo aumento dos casos COVID. En Sanxenxo, o Obradoiro de Hostalería elaborou un menú para os usuarios de Cáritas Interparroquial Arousa e en Cambados recibíronse tantos xoguetes para os nenos e nenas que este ano repartiránse tamén polo Día de Reis. Que tal? Boas noites. A noite boa chega nunha das datas na que os positivos continúan disparándose. De seguido ampliamos antes titulares. Vilagarcía conta cun punto de realización de test de antíxenos gratuitos. O servizo posto en marcha polo Sergas estará aberto a todos os usuarios. Ferido de gravidade un home de Vilagarcía tras ser atropelado. O condutor deu a fuga e a policía traballa na súa busca. O BNG de Ribeira propón 15 actuacións a incluir no post da Deputación. Buscan ampliar zonas verdes, mellorar instalacións deportivas e máis seguridade viaria. O Concello da Pobra premiou os gañadores do concurso de decoración de Nadal. Entregáronse 5 cestas de Nadal valoradas en 300 euros. Música e moita diversión no especial Noite Boa de Canal Rías Baixas. O programa emitirase dende Sanxenxo tras o noso informativo. Comezamos actualizando os datos da COVID na nosa contorna. A área sanitaria de Pontevedra e o Salnés afronta o inicio das festas de Nadal con máis de 3.000 casos activos de COVID-19 e a unidade de cuidados intensivos do Hospital Montecelo ao completo. Hoxe registraronse máis de 300 novos positivos, 311 en concreto, que suman 3.010 contaxiados. En canto a situación nos hospitais, como lles comentábamos, no UCI do Hospital Pontevedrés hai 10 pacientes ingresados. En planta pola súa banda hai 38, repartidas entre os 3 centros hospitalarios da área sanitaria. Dende o inicio do plan de contingencia da pandemia superaron a COVID-19 22.882 pacientes, 141 recibiron a alta nas últimas 24 horas. Dende hoxe xa funciona en Vilagarcía un novo punto para realizar test de antíxenos. A sala de exposicións do auditorio acolle este servizo posto en marcha dende o Sergas. O propio usuario será o encargado de acollerse a toma, aínda que o fará coa supervisión do persoal sanitario. Estarán presentes para atender calquera consulta e organizar as entradas e saídas. Dende o Concello explican que son test de antíxenos de uso profesional. No caso de ser negativo, o usuario recibirá unha mensaxe no seu móvil. Se polo contrario dera positivo, recibirá unha chamada da área sanitaria para realizar unha proba PCR. Para acceder a este punto de autodiagnóstico non é necesaria cita previa e está aberto a calqueira posuidor da tarxeta sanitaria no Salnés. As probas poderán facerse de luns a domingo de 10 da mañá a 2 da tarde e de 3:30 a 8. O punto funcionará todos os días durante un mes, coa excepción de mañá día 25 e 1 de xaneiro. Tamén dende hoxe, os viaxeiros que cheguen a Pontevedra en tren poderán facerse probas diagnósticas para detectar posibles positivos de COVID-19. O test será sen cita previa e totalmente gratuito. Dende o Servizo Galego de Saúde insisten en que se trata dunha opción válida só para viaxeiros, polo que o punto non estará aberto para aprobación xeral. Funcionará polas mañás entre as 10 e as 2 e polas tardes entre as 3:30 e as 8. Ademais, en Pontevedra continúa activo o punto para facer probas PCR sen cita previa no lateral do Hospital Provincial. En área sanitaria de Santiago Barbanza, o número de casos activos tamén medra e contabilízanse hoxe xa 2.696 positivos. A posta en marcha de puntos para a realización de PCR sen cita no Hospital do Barbanza e no Clínico de Santiago implicou un notable incremento das probas realizadas co consecuente aumento de novos casos detectados. Nas últimas 24 horas confirmáronse 480 novos positivos. Todos os concellos do Barbanza suman novos infectados, cunha incidencia acumulada 7 días por riba dos 250. No que respecta ás hospitalizacións, tan só hai 17 pacientes ingresados en planta e 4 na unidade de cuidados intensivos, todos eles no Hospital Clínico de Santiago. Mais novas, atropelo con fuga esta madrugada en Vilagarcía de Arousa. A policía local busca un condutor que ao redor das 2 da madrugada atropelou un peón na avenida Ribeiro de Aguilar. A vítima de 51 anos está ferida de gravidade. A Policía Local de Vilagarcía busca un condutor que esta madrugada se daba a fuga despois de atropelar a un peón na avenida Ribeiro de Aguilar. O suceso produciuse ao redor das 2 da madrugada nas inmediacións do paso de peóns que une o Parque Miguel Hernández coa zona TIR. A vítima, un varón de 51 anos, está ferido de gravidade e precisa de atención hospitalaria. Os axentes traballan para identificar o responsable do atropelo. Hoxe están a analizar as grabacións das cámaras de seguridade da autoridade portuaria. Ademais, contan cunha testemuña dos feitos. A Policía Local informou tamén doutro atropelo desta volta ao redor das 8:20 da tarde. Neste caso foi a altura do número 52 de Rodrigo de Mendoza. O coche levou por diante a unha moza de 30 anos que resultou ferida leve.
O Concello de Pontevedra saca peito no balance do Plan Supera 21, as axudas que naceron durante a pandemia para reactivar a economía da cidade. Segundo o Goberno local, nesta segunda edición do programa concedéronse 1.086 axudas das preto de 2.200 solicitadas, o que suporá o reparto de máis de 1.300.000 euros. 598.000 euros para investimentos nas PEMES, 297.000 para gastos correntes e 450.000 para a compra de ordenadores. Este é o balance que deixa o Plan Supera 21 do Concello de Pontevedra, que supón en total o reparto de máis de 1,3 millóns de euros. Chegouse até 5.000 euros por empresa, anticipando o 100%, e concedéronse entre o 2020 e as que imos a conceder inmediatamente, pois concedéronse concretamente 1.243 subvencións. Investimos 1.852.000 euros en axudas directas. O Goberno local xa deu a orde de pago das dúas primeiras liñas, as de investimentos en PEMES e a compra de ordenadores. En total, o Plan Supera 21 concederá 1.086 axudas das preto de 2.200 solicitudes presentadas. Convencidos do que estamos facendo, convencidos de que estamos na senda que necesita Pontevedra, convencidos de que este goberno, que é un goberno, non me considero transversal, sin compartimentos estancos, que traballa no sentido fixado no acordo de goberno, está dando os pasos que ten que dar, non? O Plan Supera 21 tivo un antecesor, o Supera 20, que naceu en plena pandemia co obxectivo de reactivar a economía pontevedresa. A pesares do éxito, dende o goberno local explican que de entrada non está previsto manter estas axudas no 2022. Nós, unha vez rematado este plantexamento e vendo todos os encaixes posibles, vamos a facer o esforzo económico necesario neste novo contexto para seguir pulando pola activación económica de Pontevedra. Pero temos que velo tendo todos os vimbios para facelo cesto. O alcalde recoñeceu tamén certo retraso na tramitación das achegas, algo que atribuiu ao proceso de estudo das diferentes solicitudes para evitar calquera fraude. Tamén en Pontevedra axudicáronse os traballos de rehabilitación integral da antiga casa consistorial. Unha UTE formada pola compañía pontevedresa Construcciones Ramírez e a portuguesa Revivis será encargada de executar a obra. O proxecto ten un orzamento de 1.350.000 euros. A súa foi a mellor valorada das 3 ofertas que recibiron no Concello. A empresa pontevedresa xa se encargou de outros importantes traballos na contorna, como a reforma do edificio administrativo de Michelena, o Pazo de Quintáns ou o edificio da Xunta en Benito Corval. O proxecto ten un prazo de execución de 12 meses que comezará a contar no momento no que se inicia a obra. O BNG de Ribeira propón investir os pos da Deputación no aumento das zonas verdes, a mellora das instalacións deportivas e o reforzo da seguridade viaria. Presentaron no rexistro do Concello un escrito con 15 propostas de actuación. As propostas do BNG para o pos da Deputación que destina a Ribeira máis dun millón de euros inciden en 3 grandes áreas. Á cabeza figura a creación de máis zonas verdes no municipio, coa recuperación de espazos de lecer actualmente degradados, a construción de aseos públicos ou a coberta de parques infantís. Ribeira necesita sitios onde a xente se poda disfrutar do seu ocio, onde poida esparcirse, onde poida relacionarse ao aire libre. Non é tan necesario para a xente tanto formigón, tantas obras de formigón, hai que atender as necesidades da xente. En ese sentido, eu creo que nós entendemos o mensaxe e facemos unhas actuacións nas parroquias de Ribeira, en todas, ou as propoñemos, que creo que están orientadas en ese sentido. Outro dos eixos da proposta nacionalista xira en torno ao reforzo da seguridade viaria nas parroquias, recollendo as demandas transmitidas polos veciños. Se debería dotar de beirarrúas, por exemplo, a estrada que de Iñeiras en Olveira, a pavimentación da estrada de Lixó a Valteiro en Oleiros, ou tamén a renovación completa da Rúa das Sidreiras en Deán, porque é unha rúa que sistemáticamente este goberno municipal ignora nas súas demandas e a veciñanza reitera que é necesario dotala de beirarrúas, un novo firme, porque é unha rúa que precisa esa atención que este goberno non lle dá, non? Demandan ademais a mellora de instalacións deportivas como a dotación de alumeado no campo de fútbol de Carreira, a construción de vestiarios no campo de Oleiros, a renovación de mobiliario na Tasca en Aguiño ou a adecuación dos campos de San Milenco Rubedo como espazo recreativo.
A Deputación da Coruña aprobou a creación dun centro de coworking na Pobra que se incorporará á rede provincial de espazos de traballo colaborativo. Impulsará unha experiencia piloto para a comercialización de excedentes alimentarios. A Deputación da Coruña dou luz verde á adhesión do coworking da Pobra á rede provincial de espazos de traballo colaborativo impulsada ao abeiro do Plan de Emprego Local. O centro da Pobra consta dun espazo próximo aos 150 metros cadrados con capacidade para acoller 10 iniciativas emprendedoras. Por unha banda, o espazo emprende con 8 módulos de traballo dotados con mobiliario individual común e por outra, o espazo Nómades para 2 módulos destinados preferentemente a usuarios externos que non permanezan no centro de xeito continuado. Conta ademais cunha sala de reunións, un espazo de usos múltiples, cociña, zona de descanso, aseos, espazo de almacén e acceso a internet. Para dinamizar este coworking, a Deputación achegará unha partida próxima aos 25.000 euros, que permitirá a contratación dunha asistencia técnica e a posta en marcha dun campus de emprendemento que desenvolverá unha experiencia piloto. Consistirá nunha iniciativa para implicar aos veciños con terreos de cultivo destinado ao autoconsumo para a comercialización dos seus excedentes alimentarios, que se integrarán nas actividades de dinamización do espazo de coworking. Coa incorporación do da Pobra xa son 10 os centros que integran a rede de espazos de traballo colaborativo da Deputación, que conta tamén con outro representante da comarca, o Lab Barbanza de Boiro. A denominación de orixe Rías Baixas pecha 2021 con outra boa nova e un novo récord. A vendima desta campaña foi histórica. O sector recolleu case 44 millóns de kilos de uva, unha contía superior incluso á rexistrada no 2011, e que dará oxíxeno ás adegas para atender a forte demanda dos mercados. Os datos oficiais confirman o que o sector vitícola das Rías Baixas xa sabía. A vendima deste 2021 foi histórica. Con preto de 44 millóns de kilos de uva recollidos, o balance do Consello Regulador é moi positivo. El balance muy positivo. Dada la situación, pues las bodegas siguieron cumpliendo, digamos, ya no solo profesionalmente, sino además con toda la pandemia, manteniendo los protocolos. Todo se desarrolló afortunadamente bien, nos coincidió una época muy buena. Los primeros vinos ya están saliendo en esta temporada. Además hacía falta porque teníamos afortunadamente muy buena demanda de producto y a estas alturas pues la verdad que la respuesta en el mercado ha sido muy buena. O sector recibiu cos brazos abertos esta boa campaña. A colleita deste ano foi dun 27% máis que a do ano pasado. A situación meteorolóxica e o bo facer dos viticultores foron claves para conseguir estes resultados. Podemos decir que fue una campaña buena. No fue tan cálida en el verano como en otras ocasiones, pero bueno, nos acompañó justo en el final de la maduración, en la vendimia, que al final, pues bueno, salvo un principio así un poquito revuelto, que siempre sobre todo complica las labores y el comienzo de la campaña de vendimia, luego calmó y realmente al final tuvimos en unas fechas más normales para nuestra época, desde mediados de septiembre hasta final de mes. O rendemento medio por hectárea nesta campaña foi superior aos 10.000 kilos, un dato que foi recordar a do 2011. Se necesitaba aquí los rendimientos medios normalmente y en la última década se rondaban los 8.000 kilos. Este año estábamos pasando de los 10.000 kilos de media, lo cual hace indicar la gran productividad de este año. El anterior año sí fue en el 11, evidentemente estos son cosechas extraordinarias, no es lo normal. En canto ás variedades non houbo sorpresas. A albariño segue a ser a raíña indiscutible das Rías Baixas. Non en van superou os 42,5 millóns de kilos recollidos. El albariño es la reina, el 97% de nuestra producción es albariño. Hay otras variedades bastante productivas que se comportaron muy bien, como el godello, también la treixadura que tenemos entre las blancas. En las tintas más o menos solemos estar en porcentajes de 0,8-1%. A vendima deste 2021 na denominación de orixe Rías Baixas comezou o 27 de agosto cos escumosos e rematou o 7 de outubro. 40 días nos que 163 adegas e máis de 5.000 viticultores colleitaron o resultado do traballo feito durante toda a campaña. Facemos un alto no camiño e a continuación regresamos coas numerosas iniciativas solidarias que se deron polas nosas comarcas. Continuamos nas novas do día. O Obradoiro da Hostalería da Mancomunidade do Salnés elabora un menú solidario de Nadal para os usuarios de Cáritas Interparroquial Arousa. Máis de 40 persoas poderán gozar dunha cea de noite boa e dunha comida de Nadal grazas ao alumnado do Obradoiro. O menú inclúe carne, peixe e unha sobremesa.
O Obradoiro de Hostalería da Mancomunidade do Salnés volve mostrar un ano máis a súa cara máis solidaria. O alumnado, tanto de cociña como de sala, colaboraron na elaboración dun menú solidario de Nadal para os usuarios de Cáritas Interparroquial Arousa. Pois o noso alumnado traballa arreo para entregar este menú e o fan dunha forma ilusionada e ademais motivados, non? Porque saben que están colaborando cunha boa causa e obviamente eu como presidente da Mancomunidade non podo máis que estar orgullosa do noso alumnado e ademais orgullosa de colaborar con Cáritas porque sei da labor que fan. O menú é moi completo, incluindo 3 pratos e a sobremesa. Por si, mira, o primer plato que fixemos foi uns pementos de pequillo que van rellenos de carne, fixémonos con salsa de pementos tamén, e o típico bacalao de Navidad, en este caso vai cunha salsa romesco, acompañada con unhas patatas panadera, e logo como carne fixemos unha costilla asada, leva unha salsa moi parecida así a barbacoa asada, que o acompañamos con un cremoso de patata, e logo rematamos co dulce, con uns palos rellenos de trufa, crema pastelera e nata. Cáritas colabora cada día con máis de 40 persoas, superando algunha xornada a 60. Estes usuarios serán os beneficiarios deste menú que poderán degustar como cea de Noiteboa ou como comida de Nadal. Bueno, pues la verdad es que supone que hoy, el día de Nochebuena y mañana el día de Navidad, tengan un menú especial y bueno, nuestros usuarios puedan disfrutar de unas Navidades pues un poco más alegres. Estamos muy agradecidos. Hace muchos años que el Obradoiro do Salnés colabora con Cáritas en estas fechas y bueno, la verdad es que es un orgullo para nosotros el poder disfrutar de esto, que nuestros usuarios disfruten de esto y poder hacerles pues estos días un pouco máis alegres. As tarefas de Cáritas non descansarán ningún día deste Nadal, ao igual que o fan o resto do ano. O alumnado do Obradoiro tampouco para e a vindeira semana volverán a colaborar con Cáritas realizando un menú para fin de ano. En Pontevedra, o menú de Noiteboa do Comedor San Francisco ten unha estrela Michelin, ao igual que no 2019 a cea corre a cargo do chef Pepe Vieira. No marco desta iniciativa solidaria serviránse ao redor de 150 pratos para os usuarios habituais deste servizo do convento de San Francisco. O menú serviuse a partir das 12:30 do mediodía, estivo composto por un entrante de goiozas con salsa de coco, un principal de cordeiro asado e puré de pataca e unha sobremesa de torradas fritas e crema de vainilla. A maiores usuarios recolleron tamén outro menú pensado para estas festas, bacalao con coliflor, elaborado polo persoal do comedor. Por mor da situación sanitaria, os usuarios achegáronse a recoller a súa comida para esta noite en bolsas individuais. Dentro da campaña Nadal Solidario, a Concellería de Servizos Sociais de Ribeira está a colaborar con diversas asociacións benéficas do municipio no reparto de alimentos. O Concello destina unha partida de alimentos e doces navideños para que cada entidade a reparta a través dos seus bancos de alimentos. Máis dun cento de familias ribeirenses beneficiaránse desta iniciativa que busca alegrar estas datas a quen máis o necesita. Como complemento a esta actuación, o Departamento Municipal de Servizos Sociais fará entrega dun agasallo de Nadal aos nenos integrados nos programas socioeducativos que o Concello ten en marcha. A veciñanza de Cambados mostra a súa cara máis solidaria coa doación de xoguetes. Particulares e empresas regalan decenas de bonecos para os nenos máis necesitados. A aportación foi tan grande que o Concello agasallará aos nenos e nenas con 3 regalos por Papá Noel e 3 por Reis. A avalancha de solidariedade na campaña de recollida de xoguetes para os nenos e nenas máis vulnerables do municipio de Cambados. Veciños e empresas responderon con creces á campaña de recollida de bonecos do Concello e de Protección Civil, sendo este o ano no que máis xoguetes se doaron. Cabe decir que este ano tivemos máis aportacións que en anos anteriores, pola colaboración tamén con determinadas empresas, tamén pola boa acollida por parte dos particulares, dende o primeiro día que comenzamos, que foi o día do acendido alumeado de Nadal. E, bueno, isto tamén nos vai permitir que a diferencia de outros anos podamos facer 2 repartos. Un, digamos, que coa chegada de Papá Noel e outro coa chegada dos Reis Magos, non? A gran cantidade de xoguetes doados permitirá que os nenos e nenas reciban 3 bonecos por Papá Noel e outros 3 polos Reis Magos. Sí, normalmente se repartían 2 xoguetes por familia, 3, dependendo da idade do neno e das existencias que tiñamos. Este ano imos repartir 3 en Papá Noel e 3 en Reyes. O investimento foi do 10% dun ano normal. O sea, que imaginarvos o número de doazóns que tivemos este ano de xoguetes, que quere dicir que a gran maioría dos xoguetes que foron doados.
A gran doazón da veciñanza de Cambados fai que o investimento do Concello este ano sexa mínimo. A cantidade aportada polo goberno local irá destinada aos agasallos para os mozos e mozas máis maiores. Non quere dicir que polo número de xoguetes que teñamos que non chegaran pos nenos, o que pasa é que hai nenos de certa idade que non había ese número de xoguetes, sobre todo de idade maior, e foron os xoguetes que tivemos que adquirir, pero moi poucos en comparación de outros anos, a verdad. O reparto tivo lugar entre as 9 e as 10 da mañá no Salón de Plenos. Ademais das familias incluídas nos servizos sociais, o Concello garda xoguetes para outras familias que, aínda que non están acollidas aos plans de axudas, pola súa situación económica tamén se poden achegar a solicitar bonecos para os seus nenos e nenas. Mais actualidade, o concurso de embelecemento de balcóns e fachadas da Pobra xa ten gañadores. Os propietarios das 5 vivendas premiadas recolleron cada en súa cesta de Nadal valorada en 300 euros. A concelleira de Promoción Económica, Charo Varela, entregou as cestas de Nadal aos gañadores do concurso de embelecemento de balcóns e fachadas. O Concello da Pobra convocou por segundo ano consecutivo este certame, co obxectivo de contribuir a adornar todo o municipio con decoración de Nadal. A verdade é que o xurado tuvo moi difícil porque foron 30 vivendas e a verdade moitas delas estaban pois moi ben, preciosas, non? E ademais é algo que se comenta pola rúa, a xente pois está encantada polo voso esforzo e pola vosa contribución pois a que todos e todas disfrutemos do Nadal na Pobra, sintamos pois que está aquí o Nadal. Para incentivar a participación de fogares de todo o municipio, entrégase un premio por cada parroquia consistente nunha cesta de Nadal valorada en 300 euros, integrada por produtos do comercio de proximidade. O Hotel Os Pazos de Cambados presenta o Belén máis peculiar da nosa contorna. Na súa recreación do nacemento de Xesús poden observarse figuras tradicionais xunto con outras doutra época como os dinosaurios ou do cine como King Kong. Tampouco faltan os recoñecementos ás asociacións do propio Concello de Cambados. De todos os beléns que se organizan pola nosa contorna, hai un que destaca pola súa gran peculiaridade. Dende as fiestras do Hotel Os Pazos pode observarse unha recreación do nacemento de Xesús onde toda a figura é ben recibida. Neste belén mestúranse as pezas tradicionais con outras como dinosauros ou o mesmo King Kong. É bastante peculiar porque leva figuras de todo. Leva dinosaurios, leva vaqueros, leva hasta King Kong aí colgado no edificio máis grande que se ve ali ao final. Son cousas moi anormales a veces nun Belén, non é o típico Belén clásico. Depois temos figuras do estranxeiro, temos figuras de Angola, de Brasil, de Portugal e de moitos sitios de España. Por iso se faise peculiar. Dende o hotel levan 25 anos organizando este Belén que non deixa de crecer cada ano. Moitas das figuras son doadas polos veciños e outras nacen da creatividade dos seus organizadores. Entre o decorado non faltan tampouco os lugares tradicionais e as asociacións de Cambados. Sí, hombre, de Cambados non pode faltar. Teño ao Teatro Caracol, todo o mundo conoce, a comparsa Lunes Alcohol, teño tamén aí unha bodega, a bodega do Xudío, somos unha pandilla de amigos que paramos aí, despois Galicia Ame, varias asociacións, vamos, non me perdo así las chicas del Freud, o refugio de animales, claro, cada ano vai crecendo así a nivel de ir integrando máis cousas. Os medios de comunicación tampouco faltan neste Belén. Quizáis para ano o propio canal Rías Baixas tamén formemos parte del. Ao salir en programas como a nivel nacional, pois fago un guiño. E como ahora se me comprometo a facer un guiño tamén a canal 7 Rías Baixas. Se me dices que sí, pois xa o fago mañá. Digamos que son compromisos de que unha vez que sales nun medio, pois gústame pois facerlle un guiño. Por eso a veces fais atípico. E por eso moitas veces ven a xente a preguntarme por que me se mete un dinosaurio nun Belén, que pinta? Pois pinta porque faise moi atípico. O Belén está dispoñible para todos os públicos no Hotel Os Pazos. A maneira de visitalo tamén é peculiar, porque obsérvase a través das fiestras do propio establecemento. O Belén estará colocado ata despois do Día de Reis. Canal Rías Baixas preparou para esta noite boa unha programación especial. Dentro duns minutiños imos emitir o especial Noite Boa, unha gala conducida polos nosos compañeiros Dani García e Uxía Vidal. O programa escolleu como localización a Capela do Santo, na parroquia de Nantes, en Sanxenxo. Precisamente, os veciños da zona acompañarán os presentadores ao longo da noite participando como público. O espazo inclúe diferentes reportaxes coas actividades de Nadal dos concellos da contorna como protagonistas.
Ademais, a presentadora e xornalista Patricia Fernández Santana achegarase de visita ao programa para compartir un anaco cos espectadores de Canal Rías Baixas. A popular comunicadora terase que someter a un test de Nadal co que descubriremos canto sabe destas festas. A nota musical virá da man de Ángel Sevilla, Tamara Pérez, DJ Federato e Ana Angueira. As actuacións foron gravadas no decorado da Praza dos Barcos de Sanxenxo. O especial Noiteboa tamén se poderá seguir a través do Facebook e YouTube de Canal Rías Baixas. E tamén interactuar con el co cancelo Noiteboa CRB. Co especial Noiteboa despedímonos, regresamos o luns con máis novas. Que pasen unhas felices festas.